tanto, cando Ricardo Carballo Calero analizou a obra de Valle Inclán e dixo que realmente era unha perspectiva que se situaba fora do país a hora de retratalo, creo que acertaba plenamente, non? Porque se nos collemos a obra de temática galega de Valle, pois é fácil comprobar que se trata dunha sociedade non é que non teña elementos realistas, xa a literatura que os ten e moitos, non? E está inspirada na mesma realidade. Pero trátase sempre ou de ver solamente o aspecto estético da cuestión, ou trátase de justificar, efectivamente, por que é unha sociedade deforme e por que é unha sociedade que non ten futuro. E hai cantidad de declaracións despois do propio Valle paralelas a esta literatura onde ele afirma máis unha tese que en certa maneira ten base, que, mire, o país desde que perdeu a súa fidalguía non ten clase dirixente e, polo tanto, un país sin clase dirixente está abocado ao desastre. E en nome deso, pois é o que fai, en todo caso, mitificar momentos históricos en que él sí pensaba que había unha clase dirixente, ou ben retratar unha sociedade que precisamente porque se deixa colonizar é unha sociedade non somente deforme, sino terriblemente imbécil, estúpida e que pode ser burlada, além de ter ademais unha grande violencia implícita dentro dela mesma. Entón, o retrato, por exemplo, que é de Galiza en Flor de Santidad, en certa maneira, pois está basada na superstición, na fame, na resignación, na caridade como única solución e na miseria como un grande espectáculo estético. Se mirades a Isla de Brasón, pois efectivamente podedes comprobar que hai un fidalgo que ainda representa algo bello, que é o Montenegro, don Juan Manuel Montenegro, pero os seus fillos son uns degenerados totales. Depois é unha sociedade que, eso sí, é curioso, que Valle para eso era moi sensible, a cuestión sexual. Era unha sociedade moi erótica, moi sexualizada, e as mulleres sí que reciben moitas veces un trato moi encomiable, sobre todo no que era a literatura española a comenzos do século XX. É dicir, que Valle Inclán tiña claro que o machismo era unha cousa moi extendida, e que no caso galego, que existía eso tamén, as mulleres tamén tiñan unha forma de relacionar que era tendente á independencia e, sobre todo, a unha certa liberdade sexual. Ben, a él incluso se denota que le gustaría que certos vagalumes que hai na sociedade galega tiveran forza, renaceran e foran adiante. Por exemplo, en estes cuadros todos, Romance de Lobos ou a Isla de Brasón ou en Cara de Plata, sempre hai algún personaxe fidalgo, pequeno, vamos, dos novos, por exemplo, o propio Cara de Plata, que quere ter unha actitude heroica. Pero fixados, cando hai unha actitude heroica, entón sempre aparece a españolización. Peor, no noso caso, a castelanización. Por exemplo, Cara de Plata, na obra, di en concreto unha frase que nos pode dar moitas claves sobre a cuestión. Dille, gallego eres, perdón, en Cara de Plata, en el Principado instantáneo, gallego eres, ¿por qué te dicen castellano? El voluntario miró con recto al padre y a los hijos. Porque no estoy cavando la tierra para que otros coman, porque tenía criados en mi casa, porque hago mi ley, porque cuando un soldado va por el mundo ya es de Castilla. Con fe en sí mismo y en su valentía exclama, ya oirán hablar de mí. É dicir, que sempre cando hai un salto a algún aspecto positivo, con perspectiva histórica de futuro, ou con valentía ou con valor, sempre entramos na órbita castelana. E isto é un problema que na obra de Valle está moi claro e moi vivo. Por tanto, se fai unha representación teatral de Valle, xogar con todos estes elementos de tal maneira que os señan audíveis, respetando ao mesmo tempo os textos